Ola, Somos Vacaburra. é un colectivo de policreación resistente na periferia galaica. Eu son Genava Amonde. Eu son Andrea Quintana. Bueno, no colectivo xuntámonos as dúas no 2019. Xuntámonos, digamos que tamén dende as nosas individualidades, non? Dende uns periplos. Eu principalmente veño da escena, do teatro, da escena contemporánea, así que a min gustame dicir que son teatreira, sempre vinculada á danza, ao corpo. Reivindico a palabra teatreira, porque ás veces está como moi mal vista, así que me reivindico como unha señora de oficio do teatral. E, bueno, pois eu veño máis das artes do movimento, da danza, pero, bueno, coqueteo tamén con outras disciplinas, como pode ser a ilustración, as artes gráficas, así que me considero como unha artista variopinta. No colectivo, digamos que facemos un pouquiño como unha mestura, non? Unha bastardaxe de linguaxes. Sí, gustanos moito a remezcla, a carroña. Traballar aí, dende esas disciplinas, incluso dende o teórico e o práctico, o académico, o escénico, todo así, mestura. Sí, tendo como centralidade o corpo, os corpos diversos, os corpos raros, o concepto do danzalismo, danza e vandalismo. Vacaburra porque iso dicimos que é unha forza bruta, que hai que ser ese vacaburra alude moito a, non, a esta cousa de unha vacaburra. A insistencia, non? Tamén esa insistencia que hai que ter para traballar nesto. Sí, para dedicarse ás artes escénicas. E por esa forza bruta en estado salvaxe que salta ao valado prado, abre fendas nos muros e arrasa coa paixón. Bueno, pois estivemos aquí na Casa Bella traballando nun proxecto que de inicio titúlase Don't Kiss Me in Training e está inspirado na obra dun artista que se chama Claude Cahun, que era un artista surrealista de inicios do século XX que traballaba, bueno, pois coa androsinia. Sí, traballaba desde un punto de vista tamén, o sea, como propoñendo isto da mascarada, non? Do retrato, autorretrato, de como nos ven, como nos vemos, que é xusto aí, con esa ollada das outras persoas, donde se construe ese freak, non? Esa extrañeza que o mellor ti non percibías ata que é a ollada da outra persoa a que pon de relevo iso, non? Entón, un poquinho aí ese mundo freak ou ese mundo tamén, como sempre nos gusta, das disidencias, non? Das disidencias corporais, das identidades que se construen por capas, e partimos un poquinho como de aí, non? Sí. A cousa desbordou. Totalmente. Desbordou. Saíuse dos marxes. Sí, saíuse. E agora dicimos que temos como un ente sen cabeza, polimorfo entre mans, que non sabemos moi ben aínda onde vai dar, que se deriva como en dúas ramas principais, proxectos, non? Sí. Un sería Enfant Terrible, que é unha peza máis coreográfica que explora bueno, pois un pouco as identidades, as infancias queer, non? Partindo un pouco do concepto de coreobiografía pirata, que xa o traballamos nunha peza anterior, entón partindo un pouco da miña infancia onde non encaixaba non dentro dos moldes que supostamente tes que estar. Entón, bueno, pois nesta peza tamén nos preguntamos quen pode ocupar esa palabra de Enfant Terrible, porque normalmente pois está relacionada cos homes, non? Eses homes senios que poden facer se lles perdoa calquera cousa pola súa senialidade. Tamén estaría atravesada pola sexualidade, polo salvaxismo e polo idadismo, non? Por esa idadismo, ollada. Sí, máis ben tamén como iso, non? Como que supostamente que estivemos como a propoñer traballar as emocións tamén, porque iso é como que se supón que en determinadas idades tes un supercontrol das emocións ou non sei que, creo que creemos, non, a calquera idade que non hai algo como para investigar de que non é só na infancia que non controlas as túas emocións, non é como e non hai necesidade de controlalas, pero sí quizáis de aprender a manexalas e de coñecelas un pouquiño, non?
Quizáis. Outra das derivas que nos saiu foi Iracundas, que está dentro da liña que traballamos na compañía de conferencias escénicas. En este caso sería unha conferencia debuxada ou desdebuxada. Estamos aí investigando un pouco coa linguaxe a ver como facer aparecer ou facer desaparecer. Sí, tirando, bueno, tirando pues de das outras gráficas, disciplinas, non? Tirando da gráfica tamén, da ilustración. Digamos que un pouquiño esta xurdiu un fío que recollemos tamén deste mesmo traballo de Claude Cahun, non? Desas como senealosías andróxinas que investigando en esa creación dunhas senealosías andróxinas, o que nos dimos conta era que saían pois casi todas como moi de mulleres de principios de século, moi riquísimas. Entón decidimos como tamén atravesalas por outras opresións, pola clase, entón por esa ira de xénero e ira de clase saíunos esas iracundas. Aquí na Casa Bella unha das cousas que sí que fixemos e para nós é como estos puntos de inflexión moi importante na creación é como aceptar que iso, que o mellor este é unha peza de varias pezas, que ten varias pezas, un puzzle, un haiku, un puzzle, non? Que non dicir, isto non encaixa neste tema ou isto se nos desvía e isto van a ser 3 pezas, senón aceptar que agora estamos aquí neste punto e que o mellor esta peza está composta por outras pezas. Que tamén igual pode ser interesante incluso descubrir o proceso creativo, non? Mostrar como pois o que normalmente non se mostra, non? Que son esas estamos a pensar iso, que incluso a propia peza é isto que nos está pasando, non? Un misterio. Un misterio. Veremos. A ver. Estes días fixemos 2 mediacións, unha aquí na Casa Bella, onde propuxemos unha práctica bacaburra dende o físico, non? Dende o corporal, onde compartir un pouco os materiais que estábamos a investigar. Logo fixemos outra práctica na aula da universidade, non? Onde compartimos o proceso creativo, non? Do que estábamos facendo. Sí, claro, finalmente como 2 mediacións moi diferentes, diversas, non? Sí. Que nos, para min é como que colocadas en lugares moi diferentes, non? Aquí, ou seja, quero dicir que aquí foi esa práctica corporal e tamén consciente non profesional, con todo tipo de corpos, con todo tipo de diversidades que a nos, claro, con que nos gusta moito traballar. Despois na universidade, eu creo que o que queríamos tamén era isto, non? Que facemos na Casa Bella? Que fan as artistas, non? Cando están de residencia, e tamén falar un poquinho eso, que viran pois os procesos creativos, como son as veces de vulnerables, como están cheos de cousas e logo hai que limpar, como ás veces parece un batiburrillo que nin nos aclaramos, non? E bueno, pues compartir o proceso creativo sempre é enriquecedor, non? Porque sempre hai unha devolución que te nutre e te renutre, non? Sempre hai como un diálogo. Sí, foi guai, verdade? Sí. Porque foi moi interesante que logo iso, claro, dábanos o que como dicían, posibilidades, solucións, non? Para preguntas que se nos abrían. Entón está moi ben pois poder estar de residencia e ter relación co contexto, que creo que iso é fundamental, non vir aquí estar aillada, senón eso, ás veces é un estado moi vulnerable onde está o traballo material, pero ao mesmo tempo mostrar esas vulnerabilidades pois aporta o propio proceso. Sí, ademais incluso para min é como só ter que contalo ou só ter que presentalo xa fai que estes noutro lugar, sí. Que estes noutro lugar e que incluso o contalo vas descubrindo cousas que ao mellor non reflexionaras, non? Entón, ou contalo ou presentalo. Entón, claro, imprescindible, non? A nos parece imprescindible estas mediacións, este tipo de aperturas. Que estamos aquí na gloria na Casa Bella. Non queremos marchar na Casa Bella. Estamos tendo unha crisis, de feito, que saibades. Sí, porque é verdad que créase, de verdad, xenérase como outro tempo, outro espazo e outra dimensión de estar, outra emoción, non? É como máis tranqui, é como que cura estar aquí. Entón é como, e ademais de verdade é moi necesario para nós, que case sempre estamos como aí, como veña, tes que crear de 6 a 5. Pois a mellor non é ese o momento en que se me dá por crear, claro, non? ter a oportunidade de poderte organizar como queiras, non ter horarios, non
estar un pouco pois porosa, non, o propio proceso creativo. E ademais as cousas que pasan, non? Sí. Que aquí pasan cousas, Pasan moitas chegan cousas. os cas, as cadelas, aquí Sí, estamos, o- hola, que? Chegan as cadelas. O ven xente a comer, Ven non? xente E de a repente comer, visitas. pois tes unha conversa que inclues no propio proceso. É un privilexio e son fundamentais estes espazos. Sí, de feito vai quedar, creemos que vai quedar no material, non? Unha da conversa, pois nas xenealogías vais incluir algo de estar aquí. Sí. Dicimos ademais iso, agradecemos moitísimo, por suposto. Sí, os cuidados que, Os cuidados, que estás aquí. o cariño. De verdade, ademais dicimos isto, non? Que a necesidade destes Espazos destes como espazos. este, sí. E sen ter que dar sabes, non sentimos esa cousa, esa presión de ter que ter un resultado, e iso tamén é moi importante, que a xente entenda que Sí, esa confianza tamén dende outro lado, Confianza. non? Como o que estás a facer, esa confianza no teu traballo e ese espazo para deixarte facer. Com os seus cachos enrolados nos meus dreads. Cachos enrolados nos meus dreads. Eu mato sua fome, só quero que sinta. Saciar daquilo tudo que te deixa tão faminta.